As brigadas ecolóxicas formouse a través dunha charla que viñeron as chicas a darnos sobre o medio ambiente, como os das tres R's, reducir, reciclar e reutilizar. Pois iso, agora estamos aquí formando un grupo e animando a xente que veña. Sí, íbamos a xente que tira mal, por exemplo, tira papel no lixo, en vez de no papel e cartón. Pois iso, queremos que tire ben e que aprenda a facer todo onde ten que ir ese papel. O maioritariamente máis importante no proxecto é concienciar aos alumnos de que reutilicen, reciclen e reduzan para poder, cando nos sexamos maiores ou nosos fillos, poder vivir ben. No contenedor amarelo botase, por exemplo, papel albal, que é un erro moi típico tirar un papel. Os bris, que aunque sexan de cartón, teñen plástico. Papel, o film transparente, este para envolver as bocatas, os paquetes dos jumpers. A ver, hai tres cousas que eu vexo moito, que son os pañuelos usados e servilletas, que moita xente os tira no papel e non se pode, eso non se pode reciclar se está usado. Despois o papel albal, que tamén como chamase papel, a xente tende a tiralo donde non é, é plástico. E outro erro son os bricks, que esos son os tres erros máis comuns que eu vexo. Nos queremos que se alguén tira algo mal, explicarlle como é e concienciálo, explicarllo, porque claro, hai xente que non sabe e non é a súa culpa. Entón, a nosa función é enseñarlles e concienciarlles. Que pola culpa do lixo, moitas persoas solen ter enfermidades como o cancro e outras. Eso é por culpa dos plásticos. Se reciclamos, reducirase todas as enfermidades que son moi perigosas.